que no que atinxe as chamadas empresas de recobros ou ben no que atinxe a especial vulnerabilidade das persoas que están nunha situación de morosidade como consecuencia da crise, non hai ningún tipo de regulación no noso Estado. Estaría ben que deamos datos, porque certo e verdade é que dende o ano 2005, no que apenas había, digamos que, morosidade no noso Estado, os datos que temos xa do ano 2013 permiten falar que as persoas acadan no que atinxe as débedas privadas un incremento de incumplimento, é dicir, de imposibilidade material de pagalas do 12%. E mesmo tamén, segundo os datos que se coñecen, podemos ter en torno entre 800 e 1000 empresas que, digamos, que circulan e operan no tráfico mercantil con certas non opacidades, non irregularidades manifestas no que atinxen as vulneracións de dereitos. Aínda que non hai unha regulación expresa, é certo que os tribunais veñen protexendo e veñen denunciando esta situación dende a primeira sentencia que se ten dictado no noso Estado, que foi no ano 95, o 30 de decembro do 95, e que fixou ou condicionou as condicións que permiten, non, avaliar como abusivas as prácticas que producen esas empresas ou mesmo como vulneradoras de dereitos fundamentais, entre eles o dereito á intimidade, o dereito á dignidade, o dereito ao honor das persoas afectadas por unha situación persoal de crise económica. Nun país, como decimos sempre, no que é tremendo, é dicir, as empresas teñen dereito a quebrar, non, e teñen procedimentos específicos, sin embargo, as persoas que están afectadas por unha situación de crise que non causaron eles, pois efectivamente non teñen ningún tipo de procedimento especial, a pesar das múltiples ocasións nas que nas Cortes Xerais xa disoltas, os grupos que representamos si levaron iniciativas justamente para permitir isto no que atinxe as persoas afectadas. Ben, de que se trata aquí? Bueno, pues do que se trata é xustamente de cubrir un baleiro legal. De que se trata aquí? Pues se trata de protexer a vulnerabilidade das persoas afectadas. De que se trata aquí? Bueno, pues se trata sustancialmente de evitar eses espectáculos bochornosos que estamos casi acostumadas a vivir, ¿no? Algo lamentable, insisto. E no que atinxe a propia iniciativa que se plantexa por parte da señora Iglesias, nos imos darlle o visto bo, claro que sí, o que pasa que sí que no trámite posterior temos, digamos, que matices no propio formulamento da norma, tantos matices como, por exemplo, bueno, temos discrepancias sobre si debe ser o Ministerio de Interior o que rexente esta competencia, temos moitas discrepancias respecto de si debe ser o órgano rector o Banco de España o que debe xestionar este tipo de procedimentos nas dúas partes, é dicir, na parte instructora dos procedimentos, na parte sancionadora. Creemos que debe haber proximidade, é dicir, debe ser unha das competencias que teña a nosa nación e que poda, ademais, liderar para garantir a protección dos dereitos das persoas afectadas. Temos tamén discrepancias no que atinxa os prazos, e os prazos porque a norma esbozada, pero iso iremos despois máis adiante, fala de 30 días, por exemplo, no trámite de alegacións, cando, por exemplo, nun trámite ordinario, judicial, son 20 días hábiles que nos colocarían nunha media de 40, 45, es decir, que realmente hai aspectos que non compartimos da cuestión concreta, pero na globalidade da protección, dende logo, claro que sí, non? E, sobre todo, claro que sí, sorprende moito, porque como acaba de haber unha modificación express na disposición adicional primeira da Lei de Enxuiciamento Civil por parte do Partido Popular, digo express, porque se mudou algo moi relevante no que atinxe as prescripcións de débedas, non? Na cultura xurídica deste país, que pasan de 15 anos a 5 anos, non? Modificación express que fai o Partido Popular, que vai ter aspectos relevantes, non, de protección para as persoas afectadas por esta cuestión, pero sí que houve como un olvido, non, por parte de logo do legislador da cobertura de esta cuestión, non? E sin lugar a dúbidas, claro que é absolutamente relevante o que insta a iniciativa, como fan outros estados, por exemplo, no caso
do Estado francés, da República Francesa, pois efectivamente o que fan é regulamentar, non, aspectos pequenos pero relevantes respecto do que ten que ver co rexistro das empresas adicadas ao recobro extraxudicial das débedas, e mesmo tamén ese elemento central que é o que invoca esta norma, esta proposta, que é un procedimento específico para leválo adiante. Entón, son elementos centrais e sobre todo unha cuestión de globalidade tamén, e é que é proteger as víctimas desta crise que está sendo convertida nunha auténtica estafa, non? Alén de todo ese escarnio, non, público ao que se somete as persoas que lamentablemente son moitas e están vivindo, pois, insisto, estas consecuencias da propia crise, non? E por outra banda, o que sí que teñen dito os tribunais, o que pasa que obrigar as persoas a meterse nun proceso xudicial na realidade actual, coas taxas, co que supón, non, de dificultades o propio trámite da xustiza gratuita e moitos outros elementos, pois é un factor de obstáculo absoluto, non? E sí que o que ten dito a xustiza, algunha das sentenzas se dictan na propia iniciativa, pero hai moitas dos tribunais galegos sobre esta cuestión, dende logo é que non pode permitirse a sustitución da vis coactiva, non, do Estado, dende logo en aras dos intereses particulares ou privados dunha empresa que ademais atentan contra os dereitos fundamentais das persoas. Por tanto, remato como empecéi, os parabéns por esta iniciativa e esperamos que siga para adiante o trámite, a pesar de que despois, no caso de que salga adiante, nos teremos aportacións, discrepancias respecto de alguna das cuestións que se plantexan. Grazas, señora Díaz. Grupo Socialista, señora